A nave que a cofradía da Illa da Arousa ten en Punta Quilma foi, a pasada semana, vítima duns actos vandálicos provocados por 17 mozos e mozas de 13 a 18 anos. Foron os transeúntes da zona os que alertaron os servizos de seguridade do que estaba a ocorrer. Bueno, pois recibimos varias chamadas de veciños que pasaban por aquí. Esta é unha zona moi transitada e moito turismo e entonces nada, xos pillamos infraganti dentro das instalacións. A nave leva baleira dende hai anos, pero aínda así está preparada para dedicarse á cría de moluscos. A rapazada entrou ao inmoble rompendo fiestras e causando unha importante desfeita no interior. Os vixilantes rexistraron 3 entradas dende o mércores ao sábado, ata que finalmente atoparon aos mozos no interior. Atopamos todo tirado por fora das instalacións, cristales rotos, portas reventadas e o material ciscao, como podedes ver por aquí. Na zona exterior tamén causaron danos rompendo tubaxes e chimeneas. Pois unhas chimeneas ou unhas salidas de gases que hai aí duns tanques, pois romperon e con esas pedras utilizáronas para rompernos os cristales. Os rapaces romperon unha porta traseira e entraron ao interior do inmoble. A continuación abriron as portas principais para que entraran o resto dos compañeiros. A nave está preto de ser vendida a unha empresa, co que a nova compañía xa tiña guardados materiais no interior, uns materiais que os rapaces utilizaron para crear a súa propia sala. Sí, estaban montando aí un cuarto cos sofás que temos aí almacenados, coas sillas, pois para facer aí as súas cousas, fumar, etcétera, etcétera. A rapazada incluso moveu un dos bidóns de gran peso para poñelo ao lado da súa nova sala. Sí, incluso levaron un bidón que pasaron por aquí, por este pasillo, e o depositaron ali na súa zona de estar, sí. A confraría reunirase agora coas nais e pais para intentar chegar a un acordo. Os danos materiais poderían superar os 5.000 euros. Bueno, pois vamos intentar chegar hoxe mesmo, ás 5 da tarde, vamos ter unha reunión cos pais, cos que están localizados en principio, para chegar a un acordo, non, con eles. Se non é posible, pois entre mañá e pasado presentarás a correspondiente denuncia. No interior da nave tamén había produtos químicos que a rapazada apenas tocou, pero que cun mal uso podería causarlles danos importantes. A marxe dos danos, os vixilantes non teñen constancia de que os mozos e mozas roubaran nada.